Bueno, boas tardes a todos, a todas. Moitísimas gracias por estar aquí, por acompañarme, a min e aos meus compañeiros, pero sobre todo quero dar as gracias aos meus veciños de Fontecada que nunca faltades, o máximo. Bueno, como digo, gracias por acompañarnos esta tarde. Tamén gracias aos compañeiros do partido que se acercaron hoxe hasta Santa Comba, aos compañeiros da agrupación local e, como non, tamén agradecer a Leonor da pizzería Mamma Mía por cedernos este local para facer este acto. Acompáñame na mesa hoxe o compañeiro César Pazos, Beatriz Estevez e Anxo Ares, que, bueno, despois vos presento máis ampliamente. Ainda que aquí penso que xa todos me coñecedes, vou volver a presentar. Eu son Monse Almozara, son oriunda da parroquia de Fontecada, nacida en Codesedo, criada en Almozara, e agora convivendo na Rúa Coruña, aquí no casco urbano, o cal non sabría dicir exactamente onde teño a raíz, o que está claro que a raíz está aquí en Santa Comba. Son a encargada da área de finanzas do Partido Galego e tamén son membro da Executiva Nacional. Son graduada en Relacións Laborales e Recursos Humanos pola Universidade de Santiago de Compostela. Tamén son técnica superior de Gestión e Administración de Empresas. Actualmente, desenvolvo a miña actividade profesional no Concello de Santiago de Compostela, na área de disciplina urbanística. Comecei na política, como moitos de vos sabedes, hai 6 anos nas anteriores municipales. Percorrín as 17 parroquias do Concello e onde vin a gran necesidade que hai, non é na nosa sola, en todas as 17 parroquias están en bastante mal estado e hai unha necesidade imperiosa dun proxecto político que sea serio, que queira mirar polos veciños e por Santa Comba. Cando empecé no tema este da política, meu pai dicíame: "Nena, te metas neso, nena, que che vai dar moitos hijos". Bueno, non estaba falto de razón, non? Pero, bueno, se algo aprendín neste tempo é que toda persona que lle queira realmente a súa terra e que se preocupe polo seu futuro e o dos seus fillos ten que dar paso á política. Non podemos esperar a que os demás fagan cousas por nós, porque non as van a facer. E nós temos que ser parte da política, parte dese cambio, parte do rumbo que vai a tomar o noso ayuntamiento. Por iso sigo e seguirei loitando políticamente, porque a política é a mellor forma de mellorar a vida da xente. Estou co Partido Galego, aquí temos o logotipo. E por que o Partido Galego? Mirad, no ano 2020, varios compañeiros que viñamos de distintas experiencias políticas en distintos partidos, con amplia experiencia, algúns máis que outros, pois decidimos darlle forma legal a un novo partido que fose íntegramente galego. Nos opinamos que a política ten que se gobernar desde Galicia. En Madrid non van a mirar polos intereses de Galicia, iso témolo claro. Se queremos que a nosa terra teña peso, temos que estar gallegos ali. Non nos vale unhas siglas que aquí decimos isto é auga e temos que decir a Madrid que é viño. Bueno, pois aquí non pasa. Nós somos un partido exclusivamente galego. Entonces vimos a necesidade de que facía falta un partido íntegramente galego, pero que tivera unha línea política máis moderada e que representase, como ten que representar, o pobo galego, como o pobo é. Na mañán do 18 de maio do ano 20, pois 5 personas, nos juntamos nunha notaría de Santiago para formalizar a constitución deste partido. Fomos con moitísima ilusión, tiñamos moita firmeza, moita convicción de que este tiña que ser o partido que representara a todos os galegos. Cando se constitúe un partido, ao mellor non sabedes, pero vos lo explico, cando se constitúe un partido hai dúas maneiras de facelo. Facelo a prisa, porque hai unhas eleccións, hai uns comicios e queren asistir, ou podese facer ben feito. Facelo de forma seria foi como nos planteamos facer o Partido Galego, uns documentos claros que trasladen a liña política que temos, que trasladen a nosa estrategia, cuns estatutos totalmente garantistas. O Partido Galego é isto, é un partido serio, é un partido ben cementado, e co pensamento de ser o partido útil para Galicia. Neste partido temos dúas figuras de representación pública que hoxe non poderán acompañarnos, o noso presidente, Xosé Mosquera,
e o noso secretario xeral, Maximino Vázquez. Pois, como vos digo, se non poderon estar con nós, pero si me transmitiron o seu total apoio para coa agrupación de Santa Comba e co novo secretario local. Además do presidente e o secretario xeral, que son, como os digo, as persoas máis destacables, máis de cara para fora do partido, o órgano máis importante dentro do Partido Galego é a Executiva Nacional. É o órgano que está no día a día da política, estamos aí todos os días. Está formado por o presidente e o secretario xeral e por 5 persoas que están hoxe aquí e lle quero agradecer porque nos acompañen. Antonio Díaz, que é de Melide, que é secretario nacional de Empresas e Autónomos, Suso Ares, de Boqueixón, que é o secretario nacional de Coordinación e Organización, Álvaro Filgueira, de Oroso, que é o secretario de Comunicación, Beatriz Estevez, que é de Santiago e é secretaria de Servicios Públicos, e eu que son a secretaria de Finanzas. Nós somos os que formamos esa executiva do día a día. Mais alá das nosas secretarías, pois tamén representamos todas as áreas que se traballan no Consello Nacional. Ese Consello Nacional pois, está formado por 12 personas, quer decir que este partido é amplio, non é só 2 ou 3 persoas que se ven, hai moita xente detrás, e máis que vai vir, claro. O Consello Nacional está formado por ese mínimo de 12 personas, as que se lle suman os coordinadores territoriales, todas as alcaldías que salen electas e todos os secretarios locales, como vai ser o caso de Anxo, que hoxe, ao tomar posesión da Secretaría Local de Santa Comba, tamén pasa a ser parte do Consello Nacional. Con esta estrutura garantimos que todos os grupos municipales estean representados dentro do partido, e deste xeito que se poda trasladar desde as políticas municipales ao partido as problemáticas e desde o partido se podan trasladar as solucións cara á organización local, pero xa con unha perspectiva, unha óptica máis ampla de país, xa non é só cerrado ao ámbito local. O Partido Galego ten 3 pilares fundamentales que me gustaría explicarvos, un poquinho por arriba. O primeiro pilar é o galeguismo, entendido como o sentimento de pertenza á nosa terra que temos todos, que non é unha cousa que estemos inventando. Nós sentimos os galegos porque así o sentimos, porque é da terra, porque é onde estamos, porque non conocemos nada mellor. A nosa cultura, a nosa idiosincrasia, é ese sentimento galeguista. O ecoloxismo é o segundo pilar do noso partido, entendido como o respeto ao noso entorno. Hai que poñer en valor todos os nosos recursos naturales, cuidar a terra, evitar o deterioro constante que está a sufrir cas minerías, cos eólicos, con todo o que están a facer. Temos que cuidar, porque cuidar a terra é cuidar a nosa salud. E Galicia ten que ser un lugar óptimo para vivir, con auga, vento e terra de calidad. E o terceiro punto polo que vai loitar este partido é o rural, que aquí afectanos moito, porque en Santa Comba é un concello maioritariamente rural. Pois desde o Partido Galego queremos poñer en valor a importancia que ten este noso rural como fonte de ingresos e tamén como lugar idóneo para vivir. O noso rural ten unha tipoloxía concreta que lle dá un carácter único a Galicia. Temos moitísima dispersión poblacional e temos o 50% das parroquias de toda España. Sendo tan rica, podemos ter a opción a que sexa moito máis rendible do que é. Faltan políticas boas. Temos unha boa climatoloxía, fai falta promocionar e axudar. Sobre todo, aquí que é unha zona tan gandeira, fai falta máis axuda. E iso o sabemos e vamos a defender. Hai que chegar ao rural, sin duda, os servicios básicos. As boas vías de comunicación, o acceso a internet, transporte público interparroquial que nos conecte con Santa Comba e atención, sobre todo, aos maiores e os pequenos, porque además temos unha poboación bastante envellecida e se non hai unhas opcións de estar controlando os nosos maiores, pois vamos a ter un problema. E ten que haber políticas que vayan nesse sentido, no sentido do cuidado dos nosos maiores. Ben, o Partido Galego diferenciase moitas cousas de outros partidos, pero bueno, hai unha que me gustaría mencionar, que son os valores. Sobre todo no tempo que nos toca vivir, hai unha gran perda continua de valores que temos a obriga de recuperalos. Este pobo sempre tivo por bandeira o respeto, a educación, a honestidade, a moderación e a importancia da palabra. Nós dábamos unha palabra
un trato nunha feiraera, doucha a miña palabra, e iso era un documento. Iso agora estáse perdendo. O Partido Galego fórmano xente de palabra. E xa para finalizar, comentaros que o Partido Galego avanza a paso seguro, achegando cada vez máis xente de diversos ámbitos, e non teño dúbida de que este vai ser o proxecto que leva adiante a Galicia, que loitará o partido e a xente que formamos, loitaremos e pensaremos onde faga falta por o benestar da nosa terra e por mellorar a calidade dos nosos habitantes. Moitísimas gracias. E a continuación quero presentamos o compañeiro César Pazos. César Pazos é de Vigo, é o secretario local de Vigo, é membro tamén do Consello Nacional. César é xefe de marketing dunha empresa de tecnoloxía galega no eido da construción. Tamén é escritor, escribe unha novela que se chama La Comunidad de las Naciones, que é toda unha declaración de principios do que debe ser a política dun pobo, porque demasiadas veces está resida por valores alleos aos nosos intereses. César coordinou o proxecto Desafía 8000 para a promoción do medio ambiente e da paz mundial. Este proxecto acadou 5 cumios, sendo récord mundial nese momento. Ideolóxicamente, César pertenceu ao galeguismo desde sempre. O seu pensamento crítico, a súa inquedanza na búsqueda de respostas ao pragmatismo e tamén esa visión clara do que ten que ser o futuro trouxo o Partido Galego. Agradecer novamente a súa presencia aquí e, sobre todo, desde Vigo, que debe ser o que de máis non se ven. E nada, César, dache a benvida aquí, que espero que te sintas como na tua casa. Gracias. Encantado de estar aquí en Santa Comba porque, por motivos do meu traballo, estou que sempre fora de Galicia, por lo tanto, estar aquí un sábado é un placer para mí, de verdad que sí. Seguindo o que decía Monse, unha experiencia profesional que hai anos que arrancou en España, que era o corredor do Mediterráneo, o corredor que afecta, quero chegar como de máis a menos aquí a Santa Comba. O corredor do Mediterráneo é unha inversión, eu estive na presentación en Madrid, unha inversión cósmica de millóns de euros públicos e privados que parte dende o sur de Europa, Francia, vais a todo pola costa do Mediterráneo de Almería, ten unha saída dende Barcelona ata Zaragoza, e os vascos, e de Zaragoza ata Madrid, e os vascos, que son moi listos, lograron estendelo hacia Bilbao, hacia a industria de Bilbao. Aquí nada. Tan pronto tiven esa documentación, tan pronto coñecín ese feito en Madrid, puseme en contacto cos congresistas galegos. Non me fixeron nin caso. E non iba como interesado en ningún partido, iba como persona que representa unha empresa tecnolóxica da construcción que me interesaba moito que esa inversión chegase ata Galicia e nos servirá para o desenvolvemento. Nada, cero, de verdad, non quero exagerar nada. Isto pasa moitas veces, os casos que vos conocedes, o AVE, etc. Pero isto en concreto molestou porque a inversión é descomunal. Hoxe, afortunadamente tamén, a nosa empresa traballa moito polo Mediterráneo. Murcia, Barcelona, Valencia, etc. Galicia, nada. Estamos falando de proxectos industriais de 170.000 metros, de 80.000, 60.000, etc. Nada. E falei con congresistas de todos os colores, dende as mareas hasta os outros. Cero. Isto é así. Temos que pensar moi ben a quen escollemos. Hoxe chegou a mí un informe que podes consultar calquera de vos en internet, de aquí a Ardán, é unha institución que traballa en Vigo e que reúne datos de toda Galicia, e comparos con España, Portugal e Madrid. Non vou coller o peor dos datos, simplemente dous, para ser benévolo. Un, que me chamaba a atención é que digamos que no presente actual, no benestar, como vivimos cada un de nós, estamos lixeiramente mellor que o resto de España. Lixeiramente mellor, presente actual. Donde estamos, se dividimos Europa, se Europa é o 100, dividimos eso en 4 partes, no coñecemento e na innovación estamos abaixo prácticamente todo, estamos no último cuarto. E iso é o futuro. Se non hai coñecemento
que se aplique as melloras e innovar. Se non temos capacidade para innovar, para crear, non temos moito futuro. E iso afecta a mocidade, o seu emprego, o digo como pai dos fillos que son enxeñeros aeroespaciais que estou pensando que non se vayan, que se queden aquí a traballar, e os vosos fillos e netos. De acordo? Bueno, non me vou poner dramático, pero eu estou farto de que Galicia no Congreso este silenciado. Cantas veces escoitou o nome de Galicia no Congreso entre as élites que gobernan España, porque unha cosa son as élites en Madrid e outra cosa son os cidadáns. Teño grandes amigos en Madrid que comprenden perfectamente pues, de onde veño eu, que son, chamamos galego, con moito orgullo, e cos que teñen boas relacións. Pero as élites, que os nosos representantes, imaginade por un momento, que os representantes galegos do PSOE, os representantes galegos do PP, e do BNG que agora, se puxeran de acordo e negociasen o que por lei é noso, que son as transferencias do Estatuto de Autonomía. Non sabemos do marco da Constitución. As transferencias que quedan pendentes para a Galicia que reclamásemos. Eso redunda directamente na mellora da calidade de vida e de posibilidades de progreso de todos nós e de Santa Comba, como parte de Galicia. Isto é así. Se ninguén, por complexos, por un servilismo malentendido, por comodidade, non ten a capacidade de decir, bueno, non, son reyes do PP, non se conozco, son profesores, pero Galicia ten un estatuto aprobado por todos e reclamamos as competencias para nós. Bueno, entonces, a quen sirve? Eu estou decepcionado por iso. Galicia non foi mencionada nunca. Algúna anécdota para botarse caralho, nin polo PP, nin polo PSOE, nin polas mareas, e sinto, nin polo BNG. Porque non escoito nada deles. Porque hai que ter capacidade para chegar ali, mirar a esquerda e a derecha, e decir, vamos a axudar, que é o goberno, ou vamos a axudar, e con esa situación a atraer as nosas competencias, que son lei. De acordo? Pois eso non se fai. Porque se hubiera conseguido mellor se extender ese corredor do Mediterráneo desde Euskadi hasta Galicia. E eso tiramos máis posibilidades. De acordo? E isto vimos en primeira línea. Vine aquí con a idea inicial de explicar, dende a miña óptica, que somos o Partido Galego. Vale? O Partido Galego non é novo. Non é novo. Poderá selo o nome, Partido Galego. Pero nós temos a voz que son o Partido Galeguista. Quen foi o Partido Galeguista? O Partido Galeguista foi, nun momento recente da nosa historia, antes da Guerra Civil, xente brillante, intelectualmente competente, que con eles, a través dos seminarios de estudios galegos, que xa ten outra historia diferente, estudiaban todo, incluso materias que non se daban na Universidade de Santiago. Era como a nosa biblioteca de Alexandría, todo se pode estudiar, de acordo? Era xente brillante, había unha mocidade disposta a soñar con Galicia ata as últimas consecuencias e facela progresar. Pois nós sentímonos o punto e seguido do Partido Galeguista. Nestes momentos, estamos aquí falando, se iniciaron, veremos o resultado, non vou vender victorias, conversacións con persoas brillantes para coñecer de que podemos vivir os galegos dentro do marco europeo e español, marco que tamén estamos dispostos a revolucionar, no bom sentido da palabra, para mellorar, porque se Galicia progresa, vai progresar tamén Andalucía, Madrid, Valencia, Euskadi. Se non progresamos, viviremos da esmola. E temos un país rico con todas as súas posibilidades. Entonces, non somos ese punto e seguido. Estamos conectando, nestes momentos estamos introducíndonos no país con asociacións, con veciños, con empresarios, hasta coa Iglesia. Queremos representar o país en todo o que somos. É un esforzo grande. Triunfaremos, non triunfaremos? Depende do que fagamos e depende de vos. Isto é así. Non somos ningún pobo máis que ninguén, pero tampouco somos menos. Tampouco somos menos. E queremos dunha santa vez, cando toque, que en Madrid haxa personas que representen a Galicia que non se sintan acomplexadas, nin abrumadas pola moqueta. De acordo? Dentro de nós, seguindo a estela dos nosos ancestros, dos nosos avós e bisavós, queremos potenciar a ilustración, o coñecemento, a intelixencia
queremos potenciar iso para mellorar este entorno actual que nos anestesia en Galicia e tratar de progresar. Buscar as persoas con máis iniciativa e coa cabeza máis lúcida para progresar. Estamos actuando neste momento nese tema. Desde aquí, desde este punto, o Partido Galego ten moi claro, perdón, que sin gafas eu son un desastre, eu sei. Si queremos conquistar con nosa cultura, queremos conquistar, por que non, Europa e España. Ahora decir, bueno, a ver onde vamos. A mí non das teixugueras me doeu. Vale, me doeu. Poderá parecer unha tontería, pero por que unhas mozas de Galicia non poden representar a España cantando en galego en Europa? Que ten de malo? Porque a quen molesta iso? E como iso, empresas como el Vitex, con todos os bens humanos que pode ter, el dereito, e todo o desarrollo que se pode facer. Se conseguimos que Galicia desperte, que Galicia teña representación con voz propia en Madrid, que se traen inversións para acá, como o corredor do Mediterráneo, etc., ese ninguneo desaparecerá e esas inversións e ese progreso pode chegar ata aquí, ata Santa Comba. E desde aquí, os concelleiros que se escollan, poderemos empezar a rachar un pouco ese silencio, porque o compromiso dos concelleiros ou do alcalde ou alcaldesa de Partido Galego será romper ese silencio e exixir as diputacións, a Xunta de Galicia e incluso os diputados galegos do partido que sea, reclamar as melloras que fagan falta para aquí. Non vale solamente como verse no entorno, que sí, que tamén, pero hai que conseguir que as persoas de Santa Comba e do entorno tamén teñan voz propia. Isto que vos quería decir, dende Vigo e dende Memogo, e deseamos moita sorte a todos. Vamos a presentar a compañeira Beatriz Estévez, chamamos Betina. Betina é a secretaria nacional de Servicios Públicos e tamén é a secretaria local do Concello de Santiago, é membro da Executiva Nacional. Betina é licenciada en Dereito, doutora pola USC, no seu doutoramento iba sobre a xerontoloxía, por iso que cando Betina fala da terceira idade, sabe do que fala, ten datos, fixo estudios sobre iso. Exerceu como abogado durante 25 anos, actualmente é profesora titular de legislación no Centro Superior de Hostalería de Galicia, que depende da Xencia de Turismo de Galicia. Participou na redacción de varias leis de turismo de Galicia, tamén é escritora, hoxe acompaña os dous escritores. Na súa novela O Alecrín, localizada na zona de Ourense, fai referencia á etapa do alzamento da ditadura de Primo de Rivera, e como cambiaron a vida e os valores dun abogado conservador que por intentar axudar a unha persona na que creía, pois a súa vida viuse un pouquiño trastocada. Betina é unha muller de inquedanzas, valente, sempre disposta, un gran valor para este partido e a nivel personal un gran descubrimento como compañeira. Moitas grazas a todos e a todas. Despois desta presentación que me fixo Monse, o mellor que podo facer é levantarme e marchar, porque non vou superalo. Entón, creo unha expectativa moi alta. Teño que dicir unha cousa: cando preparamos no Partido Galego o apoio ás novas agrupacións locais, o facemos con moitísimo interés, o facemos con toda a ilusión e facemos ben os deberes, pero que neste caso tiñamos a Monse Lomuzara detrás dicindo é Santa Comba, é Santa Comba, é Santa Comba. Entón, que saibades que aquí temos unha persoa que realmente non nos podía deixar facer as cousas nin regular, porque a Santa Comba había que ir para sacar o cum laude, de acordo? Que os saibades todos. Ben, a mí tócame falar dos servicios públicos, teño que facer unha pequena reflexión, pero moi breve, á lei, porque cando preparei o tema dos servicios públicos, o primeiro que me preguntei, eu como abogada soy moi pragmática, sou máis ben de buscar unha solución e de regodearme nun problema, non? E ademais que estamos obrigados os abogados a dar respostas ás veces moi rápidas a xente que ten un problema, que ven unha inquedanza, que ven unha angustia aos despachos, non se ven precisamente por unha situación fácil. O primeiro que pensei é, vale, moi ben, que se pode hacer dende os concellos
para que realmente esta situación da que falaba César poida cambiar, pero dende abaixo, desde a administración local para conquistar a administración autonómica e despois Europa, o salto a Europa. E encontreime que realmente os concellos poden facer bastantes máis cousas da que normalmente están a facer. Hai unha lei, que é a única da que vou falar, que é a Lei de Base de Réxime Local, que permite que os concellos poidan participar en 5 piares esenciais para este partido galego, que son a sanidade, a educación e os servicios sociais. E dentro dos servicios sociais teñen moito que decir e teñen que ser escoitados no tema das pensións e no tema da renda mínima. Casi nada. Estamos falando da sanidade en que os concellos teñen a posibilidade de participar na xestión e na creación dos centros de saúde e de atención primaria. Estamos a vivir a realidade dunha Galicia vaciada, dunha Galicia envellecida, dunha Galicia que precisa cada vez máis servicios sociais e unha sanidade máis cercana. Estamos a topar a situación contraria. Os centros sanitarios están a desaparecer ou están aí movéndose, facéndose movimentos extranos para facer unha proba dunha persona, dun especialista e que percorrer cada vez máis kilómetros, a xente non ten as posibilidades ni ten a prioridade que ten que ter como persona, porque a sanidade, a rapidez na sanidade pode ser a diferencia entre curar, entre salvarse ou morrer. Que está a pasar con Galicia? Donde precisamente a propio envexecemento da poboación, porque os que estamos aquí, para novos non imos ningún. Entón, justamente, que está a pasar con esta sociedade no que precisamente a sanidade tendría que ser a primeira das solucións? Temos no sentir colectivo de fai moi pouco tempo como unha situación completamente descoñecida como foi a pandemia puso de manifesto as miserias do sistema. Acaba de sacar fai uns meses a Xunta de Galicia un montón de postos de oferta pública de emprego para sanitarios. O fai, pareceme ben, sempre as cousas positivas van ser valoradas por este partido, veñan de quen veñan, está estupendo, pero por que non se fixo antes? Por que non se fixo cando vimos os nosos sanitarios pedindo EPIs desesperadamente? Por que non se fixo cando hasta nós non tiñamos a posibilidade de levar unha mascarilla na cara porque non sabíamos o que era eso, onde se podía conseguir? Que temos que esperar máis? Outra pandemia? Outra situación en que os vellos empecen a morrer porque non se lles pode dar asistencia sanitaria rápida e inmediata que fai falta? Ou que che fagan, por exemplo, unha resonancia para saber que o que tes é un cancro terrible que hai que atacar inmediatamente. Temos que esperar a que morra máis xente. Eu non. E como decidín que eu non, empecé a militar neste partido. Eso en relación coa sanidade. Pero vamos a educación. No tema de educación estamos a falar de envellecemento e a verdade é que os gritos que estemos aquí danme moita alegría, porque están a demostrar que hai envellecemento, pero tamén hai moita xuventude de Dios en Santa Comba. Eso está moi ben. Por eles. Tamén por eles, a educación. Teñen competencia os concellos para interferir na educación? Teñen. Poden facilitar a creación dos centros de asistencia primaria, da primeira educación, teñen a posibilidade de xestionar e participar na xestión destes centros. É unha cousa moi importante. Teñen que comprobar e poden comprobar a desescolarización de moitos rapaces. Todos os que estamos en concellos máis ou menos, pequenos, sabemos moito das miserias dos nosos veciños e das nosas propias. Cada quen de vos seguro que en algún momento botou unha man e axudou e fixo o que pudo a familia, porque a familia está a ser a gran rede social neste momento deste país. Sen os avós, sen os pais, non se podería moitas veces salir adiante, pero tamén sabemos que estas personas non podemos estar pedindo sempre que poñades a cara, que poñades o diñeiro, que recollades outra vez os fillos, que recollades outra vez os netos, porque non queremos caridade, queremos xusticia, e o pon a lei, queremos o cumplimiento da lei. Desde onde? Desde a primeira das administracións. Cal é a administración local? Cal é o momento de decidir o tipo de política que tenemos? Nas votacións das administracións locais. Que pasa? Que os servicios públicos son para os ricos e non para os pobres? Non. Que os servicios públicos son para as cidades e non para o rural? Non. O peor todavía, que os servicios públicos son para os que me votan e os que votan non? Non. Hai que gobernar para todos, galegos e galegas. E no servicio público que está a sanidade, está a educación, está a vida dos galegos e dos galegas, poucas bromas. Neste momento estamos a ver unha situación en que non só en Galicia, en Europa, está tan envellecida
que simplemente se non se extinguiu e porque hai un 12% de xente que ven de fora, que ven da emigración e pola súa cultura e pola súa maneira de entender a vida, trouxo xente a moitos rapaces e trouxo xente moi nova. Se non era por eso, a Europa que coñecemos, a esa cuna cultural do Camiño de Santiago, do que somos fillos e que somos ademais os grandes garantes desa parte do Camiño de Santiago, estaba morta. O que temos que facer entonces é velar justamente por un envellecemento activo e por políticas que permitan justamente esa natalidade e que a xente non vaya fora. Moitos dos que estades aquí sodes abuelos na migración, explícome, o que foron meus pais, meu pai xa morreu, que non ver crecer os teus netos porque teñen que buscar o diñeiro e a comida fora. E os fillos están a ser educados por abuelos ou por pais ausentes. Eu non quero eso. Eu quero que esta xente que está a estudiar aquí e que está a consumir recursos públicos quede aquí, tribute aquí e tamén a súa seguridade social, por que non? Complete a miña propia seguridade social. Isto é unha cuestión de que se aquí queda xente nova que está traballando, as nosas pensións poden estar bastante máis aseguradas. Evidentemente, se non lle damos futuro, a xente vai marchar. Eso ten que acabar. Como pode acabar? Pois facémolo da seguinte maneira, este partido. Coidamos con moitísimo mimo as agrupacións locais. Por qué? Porque van a ser o xerme do que esperamos que sexan os concellos galegos. E a partir dun cambio de política nos concellos galegos podemos acadar as administracións superiores. Podemos decirle a Xunta, ahora estamos aquí. Vasnos escoitar. E máis adiante Europa. Vasnos a escoitar. Decía César que falou con diputados galegos que non lle fixeron ni caso. O mellor algúns dos que estades aquí cantabades como cantaba eu, os diputados galegos son moi ben educados. Falan moito nesta terra e veces están calados. Pois mira, non, eu non penso calar. En Santa Comba, terra de Monse, non me dá a gana de calar. O que temos que facer neste momento... O que temos que facer, o penso que temos que facer, que non son ninguén para decir a ninguén, o que ten que facer é sacudirnos o medo, sacudirnos a ese sentimento de casi de perdiza, de que as cousas están perdidas, sacudirnos o concepto de que millor voto os de sempre porque non me quiten o que teño. Non os están a quitar nada que non vos corresponda. Estamos apoiando aquí a creación da agrupación local de Santa Comba porque Santa Comba precisa xustiza e non caridade. E moitas grazas a todos. A rematar, quero presentaros ao compañeiro Anxo Ares. Anxo é veciño dos Amenzóns, de Freixeiro. Hoxe toma posesión do cargo de secretario local da agrupación do Partido Galego en Santa Comba e como tal tamén pasa a ser membro do Consello Nacional. Con Anxo compartín experiencia nas últimas municipales. Debatimos moito de política. Anxo peleou. Pero ten unha cousa moi importante. Anxo é unha persona moi honesta. Anxo se di sí e sí. Bueno, supose. Discutimos, pero cando se di, Simón, tranquila, el vai estar. Cando nos chamamos por teléfono, falamos moito por teléfono, Anxo Maseu, e falamos sempre da política de Santa Comba, entonces unha hora faisenos pouco. E temos, agora porque non é por pasos, como antigamente, se nos estaríamos arruinados. Pero falamos da cantidad de carencias, dos espectáculos que se están dando, da calidad pésima da política que ten Santa Comba agora mismo. E, estou moi contenta de que Anxo dera o paso para entrar no partido, para ser agora o secretario local, porque estou segura de que vai ser unha persona que vai tirar no carro, vai estar aí sempre. E Anxo, xa sabes que contas con o meu completísimo apoio e, por suposto, tamén co apoio do Partido Galego. Bueno, despois desde que acaba de decir Monse, sinto-me un pouco... acaba de falar xente que sabe moito máis que a min, e eu non estou preparado para estas cousas. Se cometo algún error, pois tomade en conta de que vamos, non nervios non son nervios, de que son un poquinho menos estudiado que eles, quero decir.
Entonces, a mellor leo un pouco do folio. Porque é de que non penso nestes momentos, pero bueno, leo un pouco do folio para contar un poquinho da cousa que me toca contar a min. Vamos a ver, eso desde fai un tempo, das veces que Santa Comba pois está ten necesidade de unha forza política moderada e máis conciliadora. Estamos cansados de ver, por exemplo, os espectáculos, o circo que hai nos plenos municipais, donde creo que aquí habrá xente que o mellor os sigue, pois que todos son insultos, falase de todo menos dos problemas de Santa Comba. As necesidades de Santa Comba, falase de todo, hasta ao mellor de unha moción que se presente en Madrid no Congreso dos Diputados, van e collen aquí e ponse a votar nela. Non ten ningún xeito de que se vote que unha moción que se atañe ao Concello dos Diputados en Madrid, que aquí o voten ou deixen de votalo, non vai supoñer nada. Só que é para tapar o expediente, e montamos un pleno de 3 horas, e falarse de todo, e aquí 3 horas, bum, hai un certa personaxe que fala de 3 horas, fala hora e media, e os demais falan, cando le preguntan, levantan a man ou unha levanta ou para aquí para lá, cando lles toca, ou lles dixa, e nada máis. Entonces, para a agrupación do Partido Galego deste Concello, hai dúas cuestións primordiais. A transparencia e a participación cidadá, o sea, a de todos vos, é máis que haya. Que eso, por agora, non se está vendo. A transparencia é o mínimo. Pois, publicanse certos acordos dos plenos, publicanse, por tal, porque hai que publicalos, e máis tantas xestións, o sea, xestións que ten que publicarse porque non queda máis remedio. O sea, publicase o mellor os resultados dunha oposición que poñen ali dunha maneira rara para que se vexa, para escarnio, nada máis. Fanse cousas así que non ten moito sentido. Pero bueno, eso deixemos así, porque a mí toca falar do que pasa aquí. Me toca falar do que pasa fora de aquí. Entonces, o tema de que o Partido Galego nesta cuestión quere ir máis alá. Quere ir máis alá, o sea, de que facer públicas as comisións informativas, as comisións de goberno, que se poden facer públicas, non é porque está tapando nada, ni nada. E tamén as comisións de contratación. Contratación, eso refírese a que aí se maneja carto. Porque contratar é falar de que empresa leva isto, que fai isto, fai aquilo, ou demais alá, e ás veces nin se sabe, nin siquiera se atina a preguntarse o que está facendo, nin nada. Todos colamos a boquiña, damos por sentado que a empresa amaña esta carretera ali rapidamente, como pasaba en Freixeiro, unha chapuza que está facendo aí, que amañan 4 baches, e ademais non se lle ocorre a mellor época do ano, o verán pasado houve ola de calor, houve temperaturas extremas, houve unha sequía tremenda. Pois hai que esperar ao que veñen as eleccións para no outono máis chuvioso dos últimos 20 anos, porque vamos a ver, canto fai que non chovía como agora? Canto fai? Sabedelo como a mí? Anos. O outono que choveu avanzada, pois están a botar cousas na lama, cartos na lama, a tiralos ali e facer un drenaje nunha carretera que non vale para nada, o sea, non van valer para nada, igual me cabré un pouco, pero ese vai no meu, eso é de serio. É unha pena que vexamos que miles de euros ou millóns de euros que se vayan meter en obras que, como pasou no 19, estas eleccións, pasou que tamén vamos a asfaltar todo isto por aquí e diante, nun día ou dous, apareceu todo asfaltado. Unha semana antes de adoptar, ou 2 semanas antes, que non digo nada novo que parece. Non digo nada novo porque é así a cousa. Entonces, o que non se ve é que as cousas se pagan tal. Despois, a ver se viene un poquinho máis que non que suiga, hai que informar aos veciños, o sea, a todos nós, hai que informarlos con rigurosidade e sencillez. O sea, sencillez quere dicir que che conten as cousas con que calquera de nós sepamos en que se gastan os cartos e como se gastan os cartos. Non fai falla ser... A xente, aquí todo o mundo oímos, temos ollos, temos
podemos discernir entre o bo e o malo, en que se gastan os cartos. A que ven ese secretismo de que non se publica isto, nin aquilo, nin o demais. Publican só o mínimo, o mínimo. O mínimo é contar que houve non sei que, que houve non sei canto, que se adotou isto, ou adotouse aquilo, todos tragamos, todos miramos para o outro lado, marchamos para casa, hasta logo maricarnos. Aquí non pasou nada. Entonces, eso tamén é unha cousa onde deberíamos mirar todo. Total, o tema do personal. O tema do personal do Concello. Como a min sabedes, eu creo que sabedes, de que forma se dá, o sea, daquela maneira se fai. A maneira é a de sempre. Desde tempos inmemoriales, pois non se respetan os principios o sea, que a lei ampara da igualdade e, digamos, a capacidade. Que vamos ás veces a un funcionario municipal, bueno, funcionario entre comillas, porque funcionario non hai ningún. Todos están así, personal non sei que, personal laboral, personal talarín, personal talarán. Fixeron unhas oposicións no ano 19 que ainda hoxe están, que eu vin os fallos, pois estuve inmerso nese proceso, e vin os fallos, e vin as trampas que se facían. E cando digo trampas, non digo apaños. Os apaños tamén había, apaños había moitos. Apaños era de que ti, isto está dado. Pa aquel era pa aquel outro, e pa aquel outro. Porque sabíamos de antemán, eu sabía de antemán, quenes iban a ter ou non ter a opción do puesto. Así que a ninguén engañan. Bueno, que queren engañar é que bueno, ás veces engañan porque sempre non está ben preparado ou estamos pensando, ou mirando se fan ben ou fan mal, porque todo mundo dá por sentado, sobre todo quen ten un familiar que depende de que tenga el puestito de por vida, ella que sea de cada maneira. Pois mira, teño a raspa da sardinha asegurada, que non é a sardinha inteira, bueno, pero a raspa teño. Entonces, hai o tema de que en eso tampouco se respeta. Referente ao goberno. O goberno ten que ter unha organización programada do que se vai a facer. Segmentada e, vamos a ver, digamos que organizada en función da ausencia en curto, medio ou longo prazo. Non facemos, ahora ven cartos e rapidamente dice onde metemos. Non se mira nada do que fai falla, o sea, das ausencias, do que realmente nos fai falla. Mírese donde enterralos, ás veces donde enterralos de mala maneira. Eso non leva a ningún lado, porque despois, cando non hai cartos, mírese para outro lado, mírese para quen está chovendo, non pasa nada, aquí non pasou nada. Entonces, o que hai que facer é que non pode acontecer que a necesidade de desgracia, o sea, as actividades que hai nun concello temos moitas, non hai falla de preguntar aos avós que necesidade de sair do concello, verdad que non? Non hai falla ninguna. Temos moitas, por desgracia, e había que atallalas de alguma maneira. O sea, hai que atallar, é como unha enfermedade. Si tens unha enfermedade, por exemplo, no hospital, ten que mirarse nun pé. Se a enfermedade está nun pé, non hai que mirarse o pé. Hai que mirar onde está atacando o mal. Se está atacando o riñón, se habrá que mirar o riñón, non mirar o pé. É aquí o que está facendo. Aquí o que está facendo, pois é o que sei, non ten. E ademais, estes planos do goberno deben contemplarse documentalmente e con temporalización. O sea, que cada veciño saiba o que se vai facer co horario público nos próximos anos. Non sabelo de golpe que de repente vou para tal sitio, mira que aí vai eso. Perdonade que falase un pouco tan vasto, pero como son de aquí, eu non sei, eu tampouco non vou pedir aquí en plan moi tal, porque quedaría peor ainda a cousa. Entonces, unha das prioridades que levan falando máis de 30 anos, ou máis, son as vías de comunicación. Hasta Santiago, a todo o mundo que suena. Eu conto de sempre. A conexión ca Coruña, vaya por Dios. É a Costa da Morte. Bueno,
temos aí o problema. A carretera con Coristanco, que é a que máis, digamos, con Coristanco refiero, por decir un punto onde acaba. Esa, eu teño xa uns anos, e a parte de firme que te botaron, non recordo, que te quitaron unha curva. Igual que a de Portomouro. A de Portomouro, a de Carballo, a Portomouro, eu recordo ben, tuvo 2 amaños onde se quitaron curvas. 2 amaños. Mínimo. A de Portomouro a Santa Comba, a parte dese cacho que temos aí, 1 kilómetro e pouco, costou 4 millóns e pico de euros, correxideme se me equivoco, ou se me estou 4 millóns e algo de euros, e dignos que agora que van a mañar todo, supoñede vos, se 1 kilómetro e pico costou 4 millóns e pico de euros, canto costará desde Portomouro hasta a zona de Buín? Eso, as pirámides o sea, o Cidade da Cultura quedan nun detalle, porque eso sería terrible, por cada kilómetro e medio, 4 millóns e pico de euros, miña nai, querida, eso é unha festa de cartos, o sea, cousas, cantidades que non nunca, eu eso non podo soñar, non podo soñar porque é algo triste. Despois, as vías locales, xa sabemos como están todos, non? Cada un pola súa terra, máis ou menos. Aí temos a famosa carretera perdón, vecino. Temos a famosa carretera de San Salvador e de Esternande. Bueno, que agora Esternande sí, pero que está en Greixoa. Agora se chama só Esternande. A mí que iso é un vecillo disso, hasta nos quitaron do nombre. Agora só nos din Esternande. Xa nos quitaron Greixoa, só se refieren a nos por Esternande. E eu, bueno, pois xa está, aquí a tratar de descontar, como estamos a descontar, non hai problema ningún. Están, eso sí, montarlle parque eólico de arriba, todo eso, era reventar a ponte a ponte que teñen, a ponte dos carros. Bueno, que pasen camións, os carros non pasan ningún, carros só non hai. Pero aí, reventaron a carretera toda, e bueno, a cousa pois está así como está, feito un Cristo, e non hai, incluso teñen cartos. Eu, por un veciño que me dixo, teñen uns cartos aí, o sea, son deles 205.000 euros, me dixeron a mí, que eu un día nunha reunión que houve a alcaldesa en cuestión, non pode ser o alcalde que sea, dixo diante de min, a un veciño de San Salvador, dixo, porque vos queridos unha carretera de 1,5 millón de euros. Dixo diante de todo o mundo. Que iso é triste. Sí, é triste. Pasou un feixeiro. Dixo, non, é que vos non nos conformades. Vos non nos conformades coa carretera de... O sea, amañamos isto, pero vos queredes unha carretera de 1,5 millón de euros. Dixeron, 1,5 millón de euros, non. Queremos unha carretera que valga. Non que nos arrebente os coches cada 2 días, e tiñamos que ir ao taller, pagar e darle duro con isto daqui e dali. Bueno, en ese tema tampouco non vou, xa está ben documentado, non hai nada a contar máis. Non hai nada a contar máis porque xa non sería botar aquí a tarde. Vamos a ver, Santa Comba, por exemplo, está ubicada estratégicamente moi ben. Pero, gracias ao abandono dos políticos nos últimos 30 anos, pois nada, estaban máis aillados que nunca. Estábamos aquí no medio de nada, a capitalidade témola, pero é daquela maneira. A capitalidade dos Sallas. É que? Nada máis. Só temos eso, a capitalidade, bueno, a cousa non promete moita cousa para diante. Entonces, o tema ese está, non sei, hai cousas que non arriman, que non avanzan, que todos din que tal, que sí, pero despois vemos que ao final do mandato, eso sí, cada 4 anos a cousa revive. A cousa bulle, a cousa como se fora unha pata do café. Cada X tempo, arriba. Pero bueno, o polígono industrial. O polígono industrial, xa digo polígono industrial por decir algo. Porque temos, non sei, creo que temos algo así como 4 ou 5 polígonos industriales. Entre os 4 ventos, entre aquí nas Antes, entre hasta a entrada,
na Pereira, en Mourella, é todo, vamos, é todo unha desfeita de tal. Por qué? Porque as empresas, cando querían asentarse, pois o polígono ou ben non existía, ou ben cando quixeron asentarse no polígono tal, os precios como eran? Eran que estaban repartidas as parcelas para xente, unha xente concreta, e cando ven unha empresa dixo, eu quero tantos metros. Dixo xe, os que vendían, porque eran especuladores, compraran para especular, pois dixo xe, mire, isto, ahora, queres unha parcela. Alguna empresa non chegaba a parcela, quería dúas. Entón, quería dúas, non facía falta dúas. Entón, que pasaba? Non tiñan, non podían asentarse. A onde van a parar? Van aos 4 ventos, porque nos 4 ventos, ainda que, en tanto modo, é ilegal, ou dis que está na ilegalidade, pois a xente meteuse aí porque non tuvo máis remedio que meterse aí, porque claro, se tens que montar unha nave que leva 200 metros cuadrados por poñer pouco, e tes 100, ou faz en niveles para arriba, ou non faz nada. E iso non é unha cuestión, faz unha edificio de viviendas, pero unha nave industrial non pode fazer para arriba. Entón, aí pasou de que os polígonos industriales están, e onde están, está todo, digamos, todo o concello está todo separado. Iso ben xunto, ben dotado, ben todo, daría unha imaxe, as empresas terían botas a outra cousa. Cando ven unha empresa, como viñeron moitas, para sentarse, algunha que se dixo que é que te levas aí unha chimenea, para poñer unha chimenea que según o plan urbanístico daqui e dali, porque non sabían modificado porque iso é moi difícil. Non podemos legalizalo porque tararín, porque tarará, ao final a empresa dixo, bueno, pues nada, me voy. Falamos desa empresa, a ITV marchou de aquí para abaixo, así daquela maneira, porque teóricamente era para estar aquí. No polígono que temos agora, hai varias multinacionais de enjundia, de prestigio. Están aí, de mala maneira, están aí. As pobres que aguantan, porque naceron aí. Naceron aí e non queren marchar, porque agora non son horas de marchar de aí. Entón, é unha cousa triste, de que as empresas que queren asentarse aquí, que crean traballo, que fixan a población, que pon todo ben, o sea, que o municipio pode crecer, pode haber unha actividade, pois non pode medrar, ese é o problema. Aquí xa saben vostedes moito máis, o tema da concentración parcelaria. A concentración parcelaria, por exemplo, eu falo do Peixeiro, que son do Peixeiro, elevan 60 anos, máis de 60 anos de feito. En 2018 veo aquí unha extensión agraria, vemos unha charla, que dixeron nos va, como decimos nos, a parcela feita. Cando acabou de falar, teóricamente, díxenos, en 5 anos, dou a súa palabra, en 5 anos, isto está feito. E dixeron, bueno, pues que vean. Do 18, en que ano estamos? No 23. Teóricamente, este ano venceu o plazo. Por lo que vemos, non levantaron ni siquiera un mapa. Porque hai que levantar un mapa novo, porque o mapa antigo de 60 anos non vale. O mapa vello non vale para nada. Entonces, o tema aí é que é unha parroquia máis, que tamén, non sei, está na zona de, non sei, Arantón, Santa Sariña, que tamén ten. E nós creemos, desde o Partido Galego creemos, que non se pode, nun municipio gandeiro e agrario como é Santa Comba, non se pode ter un ferrado nin un metro, sin concentrar, porque é unha auténtica pena. É unha auténtica pena, pero bueno, así seguimos. É o tema do casco urbano, a mellor aquí moitos de nós non nos afecta, porque se cada vivimos nunha aldea e algún pode decir, pois a mí o casco urbano, pois mira, a mí, pero claro, que iramos ou non está aí para verlo, porque usámoslo, vamos ao banco, ao médico a comprar e vémoslo. Pois que pasa? Máis do mesmo, abandono. Aceras sen reparar, as luminarias de cada maneira, alumbran o mellor para o aire, as ruas asfaltadas fai 4 anos están a case como estaban, o sea, estamos 4 anos, 19 a 23, estamos na mesma tesitura, e que pasa? Pois xa están as cousas de cada maneira, e xa mirando po chan,
como digo o outro, xa o ves todo. Xa o ves todo. Aí no centro médico fixeron que lle arrendaron, pero arrendaron un pobre rapaz que traballa no Concello, pois cedillos unha parcela, e fixeron ali un aparcadoiro daquela maneira. Ademais que é bastante curioso que as cousas se consigan ás veces con certa presión. Ti isto se o deixas para estar máis tranquilo no traballo, é ser o que falo. O pobre rapaz é empleado do Concello, e se non lle mira tal, o sea, que non ve un duro, non ve un euro. O aparcamento está ali, claro. Eso xa é outra cousa distinta. Temos o tema do Fontela. O Fontela, para que non o sepa, é a zona de... creo que vemos todos, é a zona de... non, do fútbol, a parte do fútbol, é o complexo deportivo, todo iso, que inclui todo. Inclui todo, non é só o campo de fútbol. Pois mira, de aí meteronse en pouco tempo entre cambiarlle a erva por unha cousa, por un cesto artificial de plástico, entre non sei que, non sei canto, levase metido preto de 1 millón de euros. 1 millón de euros, eu non sei como sona a vos, a mí sona unha fortuna. Que fixeron ao filo cá? A piscina, se alguén a foi ver, non é que perda por abaixo, aparte de que perda por abaixo, aparte de que perda por abaixo, ten o teito. Eu un día que fui ali dixen eu non vou á piscina porque non podo ir por do cloro, además porque non está. Pero cando ele vin o teito, dixen eu, vamos, como para meterse aí. E chove dentro? Bueno, o chove dentro xa é unha cousa que entra dentro do chove, porque xa é auga. Se é auga, xa se vai amontonando e tal, amoreando no sitio, bueno, a cousa xa é... Pero bueno, aí meteuse unha moneda de cartos e todo está como estaba antes, ou como está Xoana, como todo estaba. Algo así parecido. Entonces, se deixamos o Fontela por un lado, porque se non hai que tirar por outro lado. Vamos a ver, outra cousa, polo Concello de diante, hai pistas deportivas, cada vexero ten unha polo menos, fixose, ao cabo cando fixeron, quedamos todos, que maravilla! Para baloncesto, balón man, daqui, da lado, do outro lado, ao final quedouse o xogo en que é para a xente que usa un creixeiro, ojito, en creixeiro usa moi ben. Agora vai ser unha cousa, cando ven no verán, cando hai tal, a xente leva ali o trigo, cando ven as sechadoras, levan o trigo do centeo, e pon o sol. É o único uso bo que ten. A verdade é que é un uso bastante bo, bastante bonito, porque dicía, ao fin e ao cabo, tamén non se nivel chanche de terra, e tal a tumba, e que dali, é máis faise a festa. Se faz as números, claro, normal, para algo que valer, digo eu, porque a función que tiña, non hai nada. Unha, porque hai pouca xente nova, porque a xente nova non está, porque se non está, se non hai a que estar, non ven para xogar un pouco de ao fútbol, un pouco de non ten ninguna función máis. Entonces, habrá que dar un uso a esas cousas antes que vayan a monte, como están indo por aí adiante. A función que tuvo tamén foi que cando fixeron a obra dos camiños, o camiño que amañaron, pois unha empresa que estaba dedicada a eso, metiu ali a zahorra e todo eso, tiñan os camións cargados, camións de 5 eixes cargados, e tiraban ali, teóricamente, sin permiso da alcaldesa, sin permiso do goberno municipal. Cando le preguntamos, vos que facedes? Dixen, non, é que é para aproveitar o sitio. Pois iban ali camións, botaron ali, bum, cuartearon todo. E así quedou. Podemos ver ali que así quedou. Ali quedou o choi, non quedou máis nada. Entón, aí a cousa está xa que non cousas que non poden... Por exemplo, no Concello da Laña, no pabellón de Lañas, se usan as Lañas, montaron unha pista de pádel, que a mellor o pádel para non ser unha cousa moi fina, pero hai xente que xoga eso. É a moi respetable. Pois montaron unha pista de pádel e está así de xente. A xente como temos dúas, non? Dúas. Supoñemos que habrá que, polo menos no inverno, pois non sei, cubrir unha, ainda que sea con unha lona, para que se poda usar, digo eu. Senón, a que tomben montar pistas de pádel, dúas, non sei que, outra non sei canta, a que tomben tantas cousas, se non as mantes, se non te podes manter as vacas, non compres moitas vacas. Aí está o problema. Bueno, entonces, aí xa o que decimos é, aí tantos cartos como se invertiron,
Onde están? Porque o resultado non se ve. Mais non se ve, verdad que sí? Non se ve. Entonces, eu que sei. Entonces, vamos a ver. Vamos a ver. Santa Comba, xa como dixen antes, é a cabeceira da comarca. Parece? Non. Aí temos os nazaricos que o seu MZ, aquí e para, presumen, sacan peito, bueno, fan. Aquí temos só os sábados para da fervenza de Castriz. É unha parase moi bonita. Sí, é moi bonita. Non, é moi bonita. É moi bonita. E amañaron na case os veciños. Aí a xestión municipal pouco tuvo que ver, menos mal. Menos mal que, polo menos, algo aforramos. Algo aforramos, porque non. O tema da Casa do Pozo é a instalación da mina do Arilón. Foron reparadas con 4 modelos de emprego. 4. Con un custo de 2,5 millóns de euros, aproximadamente. 2,5 millóns de euros. A casa de, o sea, o que é a casa do Pozo, que é o antigo Pazo dos Artisos, está infraestructurada de todo. Aí hai 4 cousas, que algúns avións que fan aí que ponen 4 cousas, aquí a Navita. É para casar, aí sí, no das civiles. Tamén é para eso ahora, bueno, aí non estaba perdón, gracias polo punto, non estaba informado. Debaixo do Carballo. Sí. Non dentro, fora. Dentro non. Casaron un neto meu que estaba así, tío coxinho. Bueno, pois iría ben casado. Non, digo, bueno, está ben casado. Non digo eu porque... Pero non casou todo coxinho, todo. Non, dos cosas non estaba. Casou no Torres. Non, Xa. un toro fora. Sí, Barbella. Non é Barbella. Uche. Bueno, un dos que tuveron que estaba. Porque se están perdidos, se te cantaron a salir daqui dali, algún entre as alturas de Quirotes, xa non vamos a contar. Xa estaban medio perdidos. Entonces, eso vese, o da mina do Arilón. Eu si traballaba no Obradoiro, e ves aquilo que foi, costou unha pasta, e vas ver dar unha volta por ali agora, como está aquela casa? Abandonada. Realmente abandonada. Abandonada de todo. Aquí xa non hai moito que facer porque a cousa xa... Entonces, desde o Partido Galego dicimos que hai que pasar á acción. Hai que pasar á acción porque, vamos a ver, perseverar a que Santa Comba volva a ter un lugar en que ocupe e sea referencia como era antes. Ao mellor que a xente máis maior recorda que Santa Comba nos anos 70, 80 ou antes, Santa Comba era un referente comarcal, a nivel comarcal, digamos, de aquí a Santiago, de aquí a Coruña, de aquí a casa de eso. Non é Santa Comba cando outro traballou. Andarufe. O de Arufe, bueno, metendo no tema para nombrar alguén, Arufe puse Santa Comba no mapa. A alcaldesa non cobra, diz que non cobra. Bueno, eso Por diante. A este paso vai me quitar a palabra. Non pode traballar, non debe. Non, home, que traballar por amor ao arte. Por amor ao arte, pero hai distintas artes. Hai arte do palangre, do arrastre... Un refacho o que ves. Xa. Eso xa sería... Está ben comentado, non comentado como chiste, pois tampouco podo dicir que non, pero vamos. Sí, as cousas a veces non é o que parece nada, é o que se ve, ten razón, é o que se ve. O que se ve non engaña a ninguén. Non engaña a ninguén e non temos que... Pero, en esos casos, Santa Comba era un referente a nivel comarcal, intercomarcal, casi interprovincial. Tiñamos o mercado do Gardo que era un referente... Era puxeron en Santa Comba, cando era o mercado. Sería o mercado. Que non o nome, a xente cambiou todo. A xente non, xa sabes, a xente estaba aburrido. O referente... Ustedes facer unha residencia. E meter a toda na residencia, a xente de Santa Comba. Eu non veo.
No, si está... Non se fai nada. Non se fai nada. Aí temos que chegar, porque como vou polo folio, non sabe? Vou polo folio, se non perdo. Pero temos fichas de afiliación, Estás que dices. No, vou polo folio vou parte, sabe que parte non vai votar. Entonces, o Partido Galego nese aspecto quere a referencia de cando había aquí, por exemplo, que había Santa Comba, non digo que o pasado, hai que volver ao pasado, pasado está. Ahora, claro, a auga pasada non move un muiño. O tema de que aquí Santa Comba era un sitio onde había aquelas feiras, como ahora son mercadillos. Compréndese que os tempos mudan, os tempos cambian. Entonces, para que se entenda, porque somos todos guiando. Entonces, o tempo de que aquelas feiras que había, o tema de que hai que volver a poñer a Santa Comba no mapa dunha forma que ten, o sea, adaptándose aos tempos, aos novos tempos. Non pensar nos tempos de antes, que a gloria antigua pasou. Pero, se é referente daquela, por que non o é agora? Por que? Porque os nosos gobernos, os nosos políticos, a que se dedican? Eu quixera saber, a que se dedican? A que dedican o tempo libre? Niso non me meto. Pero a que dedican a jornada laboral? Non sei. Ou, bueno, sabemos. Non vamos a decir aquí, pero sabemos. Dedícanse, ou vamos a decirlo, dedícanse a mirar polo seu lado, onde pode vir o voto, e pouco máis. Pouco máis, verdad que non temos el camino. Entonces, eu que sei, cambiando aquí hai un poquinho de luz para min, sinto moito. Vai xa, supremacismo. Como... Vai xa outro final. O recinto feiral está, temos un recinto feiral, verdad que sí? Faise a feira da primavera, a da castaña, e creo que pouco máis. Para querer un recinto totalmente sin usar, para nada. E se se usa é cando convenado, que é unha fecha concreta, vamos montar unha festa, montamos unha de 4 cousas, e xa está. Aí, a lo menos debería haber unha exposición cada mes ou algo que se lle dé a vida aquelo, e a parte, vida a Santa Comba. Unha película de cine que había antigamente, ahora non hai moito. Claro, en eso estaba. Había dúas, Claro. No, dos cines. Que se viron, sí. Entre discotecas ou 4. Discotecas, vamos a ver, se nombramos ou as áreas a Sumar, a Agenda 2000, a Pentagrama. Vale, todos eso podemos sumar. Ahora non podemos pensar de rehabilitar todas as salas de fiesta, porque eso non sería viable. Os empresarios non viron viable daquela, tiveron que marchar. Tamén por cousas de gobernantes que fixeron cousas que destruíron unha cousa, vestiron un santo e desvestiron outro. É verdade, destruíron nós, para fazer deles. Claro, xa, esa parte deso. Aparte deso, xa digo, os empresarios tamén saben onde poden meter os cartos e onde non. Se non ten unha seguridade, se non ten unha cousa, os empresarios tamén hai que comprender os que están arriesgando o seu patrimonio, os seus cartos, o seu tema de... Non poden meterse a facer non sei que porque nos queramos. Terán que ter tamén unha axuda, non digo unha axuda, terán que ter condicións, terán que ter certa confianza ou certa confianza nos gobernantes, donde me podan tamén procurar un pouco, non que lles den unha subvención para montar a sala de fiesta, que eso non sería lógico, pero sí que lle den facilidades. O tema das residencias, aquí, se mirades ben, xa non digamos o público, porque o público non pode chegar a todos lados, estamos visto que non a xestión pública, o sea, básase que non hai cartos, é a verdade, non nos hai porque se gastan moitas cousas, pero bueno. Entonces, unha residencia, un centro de día, faise moi largo, é moita, pero a que ton, eu sei de xente que tuvo que ir parar a residencia de Portomón, que é privada, a da Baña é privada, a de Zas é privada. Eu teño veciños que foron a parar aí, e pagando. Teño veciños ainda vivos, xente maior. Entonces, por que aquí? Curiosamente aquí,
no concello que está máis céntrico, máis grande, máis habitado, porque a Baña, sumamos a Baña, sumamos Mazaricos, e sumamos casi Zas, non? Pois, non sei, casi os tres ten a población de Santa Comba, casi os tres. E cada un ten a súa cousa, que digamos que é privada, pero polo menos, se tens que levar o servicio ten, que é privado, hai que pagar, pero ten. A xente que ten que ir ali ten un familiar, se chega a ter aquí, pois a xente estaría aquí, a parte dos estados maiores tamén estaría a xente que estaría, digamos, no seu ámbito e non teria que estar nunha residencia que ten que leválos aquí ou aquí ou lá, que non é moi longe, de acordo? Pero, se o temos demais concellos que son máis pequenos que nós, porque nós non temos. Por qué? Porque non se dá facilidades nenhumas. Aquí non se pode facer unha residencia porque non andamos todos. Pero privada, Andan un cuarto. privada, ten que ser privada, gestionada. Ten que ser privada. Ten que ser privada. Claro. Claro, que Ese é o problema. non se dan as condicións, ni se dá nada, porque os que están outra cousa e non fan nada, non fan nada de eso. Pois, Esa señora, por todo, que era un O tema é que aquí facilitaran instalar as privadas. Que non podemos ter unha pública, correcto? Ao mellor non hai as condicións para ter unha pública, pero que deixen as privadas, a Baña Tena, a Zas, Limianzo, Porto Mouro, que Porto Dobra, por favor, e a Baña son a terceira parte de nós. Pois, deixadelle poñer a parte esa. Mirado. Aí costa ben, a privadas... Pero por menos ter o servicio, Lola, porque hai xente que ti tens que levar ao teu maior ou a tua persona enferma, porque ten que ser, e tens que levar ao millón pobres. Van aí, non é? é pagando igual. É pagando. Si podedes, cando se acabe, contovos porque aquí non hai residencia da terceira. En 3 minutos. Así que, Claro, pois eu pouco máis podo decirvos, é como aquí sobre o voluntario, pois eu con eso non podo decir moito máis. O tema da industria, por exemplo, pois o que vemos, o tema do industrial, falamos do industrial, pero está en modo din. O modo din que o van a ampliar, ese é o modo din, levan dicindo así desde o ano 2012. Acordados que estaban todos na directa do alcalde. E desde aquela, din, cada 4 anos son o din. Pero din, aí se queda. Verdade que se queda. É todo din. Ahora entendedes por que pasa unha hora o teléfono. É un fenómeno, non hai que non pare. Bueno, depois eu da miña parte, os folios a evidencia todo o que puden, pero a pouco de todo ese, a para a lista, además un pouco viño que vivemos aí antes, pois tamén me volveu un pouco e tal. Esa non... Damos as gracias por aguantar a miña chapa que abordei, a lata que abordei, e nada máis. Pouco máis para Despois Suso vai explicar. Hombre, eso estábamos con gato de audio. Despois Suso vai explicar por que non hai residencia, porque ele estivo dentro do goberno, esa porque foi, despois paso a palabra. Antes quería explicarvos que, bueno, para saber a mala situación na que está Santa Comba, o mellor é ver outros concellos e comparar. A mí facía moita gracia, porque, sobre todo, debato moito de Suso. En Boqueixón, que traes cantos? 4.000, 5.000 habitantes. 4.500. Nada, comparado con nós, nada. Mitad. Alcantarillado en todas as aldeas. E nós non temos en Santa Comba. Porque en Santa Comba non temos alcantarillado. As pluviales e fecales van todas xuntas, as depuradoras non funcionan. O cloro que meten por esa villa, eu non me atrevo a beber agua do grifo, vamos, traio do colesero, cando veño da fonte dali do Canle, e bebo agua como é de vida, porque aquí, vale. As carreteras, a de Alfonso Moreno, a de baixo, a de... Jolín, a miña, calle Coruña con Suárez Vence. Non sei ni canta vez se levantaron, meten unha tubería, tapan, volven, levantan outra vez, tubería, venga. Non hai unha previsión para nada de que van facer cos carros. En Fontecada, que a maior parte son desde ali, orgullosas todo o que estedes aquí, a carretera que vai ao Campelo, como está,
do punto para lá, nada, Santa Comba, non é Santa Comba. No, somos mal marcados. Temos que independizarnos, temos que pedir independencia. Desde que eu nací, A carretera do Churán, que levamos tirando pela carretera do Churán anos e anos. Como esas, a maior parte dos ayuntamientos. Esta xente ven os cartos e din, bueno, temos estes cartos, que facemos con eles? O que se ocorre no momento. O que tiene que facer é unha planificación, decir, os de Fontecada din que a carretera está mal. E é unha planificada aquí máis ou menos disso. Non é hora, pero dentro de 6 anos toca. Ter unha planificación, diz, dan os cartos, van para aquí que xa estamos esperando por eles. Pero non, aquí, ven os cartos, pois, que faremos con eles? Eso non é goberno. Van para outro lado. No, van para outro lado. Van po kilómetro que decían, que a mí fai moita gracia esa carretera, porque me teño cabreado máis unha vez. Tú sabes, para Santiago, no kilómetro e pico que fixeron, con 4 millóns. 4 millóns de 4 millóns de euros, e non podes adelantar. Colles un trailer de... No, vai que vai. Pero ali está a fábrica de ferrocar. Non sabían que estaba aí, non sabe que salen camións a 30, jolín. E non hai un bendito sitio por onde adiantar. Eu teño metido por sal moitísimas veces, porque pilla o camión e adiantas máis por fora que por na carretera. Metelle un poquito máis, metelle 3 carriles. De verdad que non sei en que pensan cando fan proxectos. Porque 4 millóns, 4 millóns, que non é 3 pesetas. Entonces, Dos de hai anos. o que fai falta un goberno que teña intención de traballar. Porque o que está, non ten intención. O que pasou, non ten intención. Ten intención de traballar polo pueblo e desde nós, desde o pueblo, deberíamos ir pedir cuentas. Non só cando ven as eleccións vas pedir o voto. Non. Ir aos plenos, presentar escritos, estar en riba deles. Mas os plenos teñen que denunciar. No, é que non estou a falar. Este vai ter razón. Ten razón. Eu só pum. E non fala nada de política. Discuten entre eles, solución. Insultas. Solución ninguna. Entón, nós temos moita necesidade dun cambio en Santa Comba, sabedelo ben, non vou contar nada que non se sepa. Temos falta Ucha fixo a política que fixo, a política do cazo, ele estivo aí con Barbeira, que ela fora di, non, o malo foi Barbeira, pero ele durante 2 anos cobraba 33.000 euros. Non ten responsabilidade ninguna. Eu creo que sí. Se non deixabas de cobrar os 33.000 euros, ibas para a tua casa e ele tinha responsabilidade. Pero para cobrar, sí. Responsabilidade, non. Aí foi Barbeira. Que tamén fixo o que lle cadrou. Tampouco non fuimos gestores, desde logo que non. Nin Ucha, nin Barbeira. María nin aparece pro ayuntamiento. Se afirman por ela e chao. O sea, temos uns gobernantes de pena. E desta volta fai moita falta que caia o goberno que está vendo agora. Porque 4 anos máis, bom, mirade como estamos, hai 4, e dixemos, iremos a mellor. Ven a pandemia, ven todo peor. Na pandemia, digan, ai, gastamos moito na pandemia. Aforraron. A piscina non funcionou durante a pandemia, a piscina gasta pasta, Non se fixo nada cultural, non se fixo nada de deportes. Onde vai todo ese diñeiro? E as mascarillas mandaron-nos uns trapos para A casa, efectivamente. E máis, o que che leva máis ainda é que en Santa Comba os veciños todos somos moi colaborativos. A nós chámanos e mira, vides colaborar tal, e aí vamos. Entonces, temos un goberno que non sabe aproveitar da axuda que lle dá a xente. E iso diste, hombre, ainda por riba, son como a costureira de vaguiñas. Como se van a comer as niñas. Hombre, é que mellor opción de levantar Santa Comba que a que teñen estas, non hai, pero bueno, creo que hai que cambiar, aí vos lo deixo, e agora sí que lle paso a palabra a Suso para que ele explique como estaba o tema da residencia, porque estivo dentro, sabe o que vai. El pozo de pé que... Bueno, si non, ponemos de pé porque este é un tema, de feito, a ver, eu non quería comentar nada, en que sei moitas cousas de Santa Comba, como moito os podedes imaginar, pero non quería comentar nada, en primeiro lugar, porque o protagonista é, sobre todo, Anxo. En segundo lugar, porque son moitas cousas, e o tema de hoxe non era precisamente falar de tantísimas cousas en detalle. Pero sí, me metí no tema do centro da terceira idade, unha, porque agradezo además que o comentades, e dúas, porque cando Monse se presentou hai 4 anos outra organización, que agora, por sorte, quedou a un lado, sobre todo por onde acabou Barbeira, donde unha das súas bandeiras nas eleccións municipais foi, e Anxo tamén está en medio, Cristina tamén, bueno, todo un equipo, era a construción dun centro da terceira idade. Porque Santa Comba é unha das primeiras necesidades. Centro de terceira idade e centro de día. Vale. Eso non se chegou a levar a cabo.
eu estive na primeira línea de negociacións, coñezo personalmente a un empresario de Pontevedra que ten un proxecto presentado aquí en Santa Comba dende hai en torno de 4 anos dun centro de terceira idade a escasos 500 metros do núcleo urbano, vale? Pola zona de arriba. E outro empresario da Coruña que foi o que montou o centro de terceira idade, o presidente da terceira idade de Zas. Estivo moi interesado sempre en montar un centro aquí en Santa Comba, que ao cual houve moitas negociacións con ele para xestionar un edificio. E se non era un edificio era de outra maneira. Conclusión, dous empresarios con proxectos en man para montar centro de terceira idade en Santa Comba e que durante 4 anos non se conseguira sacar adiante, por que non se conseguiu? Entón, eso, claro, gostaríame saber se outros partidos políticos deron algunha información de temos, non temos, prometemos, ou por que non se fixo, ou por que está na situación que está. Eu teño a impresión, porque falo con vos habitualmente, que non se fala dese tema, digamos con claridad, que é o que queremos que falar aquí. Nos vídeos, perdona, nos vídeos sí que se falan, porque eu cando fun, non vou a todos, pero algún que fun, a primeira cousa foi eso. Eu preguntei a señora María, e soume dicir que diz que había 2 privados e que ya andaban buscando terreno. Que ya andaban buscando terreno? Que ya andaban buscando terreno, pero que sí que iban a facer, porque había 2 privados. Bueno. Pero eu tamén, como digo, 2 privados, nós, a paga que hai aquí, non nos quedan eses privados. Mismamente. Pero xuntándose 3 ou 4 ayuntamientos, como se xuntan, por exemplo, para facer rehabilitación aquí no Centro Médico de Santa Comba, os de Santa Comba temos que esperar 3 meses se me opera dunha rodilla ou daquel para ir facer rehabilitación. Porque venos da Baña, venos do outro lado, venos do outro, venos do outro, vale? Pois entón, se xuntan para facer rehabilitación, tamén se poden xuntar para facer máis 4 ayuntamientos, ou 3. Totalmente. É o que me parece a mí, son ignorante, que non teño escuelas. Totalmente. Vale. Estupendo, porque agora xa sabemos o que din, que era o que eu quería saber tamén. Vale. Agora vou contar a realidade. Non hai un problema de terreno, porque o de Pontevedra, que presentou un proxecto, o terreno xa o ten comprado, que está, eso pode, e ademais, tomadio como lección, pedir copia dese proxecto, vale, existe, está registrado, e ademais ele está interesado, porque eu falei con o empresario de Pontevedra, vale. O que ven de Coruña, que montou a de Zas, vale, estaba a negociación en marcha de disposición dun edificio abandonado no núcleo de Santa Comba. Entón, se xa vos podedes empezar a fazer unha idea de por onde vai. Vale. O Concello costalle 0 euros todo isto que estou dicindo, 2 centros de terceira edad, 0 euros. Pero que máis? O que lle planteamos naquele momento, vale, é que o Concello fora beneficiario dunha parte de esas plazas, que en concreto de Zas falábase de, creo que era 10 plazas totalmente subvencionadas, casi gratuitas para as personas máis necesitadas, vale? E o outro había que negociar, nada máis, que nunca se puxo en o empresario, digamos, nunca puxo un impedimento de non hai nada que negociar, que tampouco pasaría, o sea, digamos que no peor dos casos montou unha residencia e, como estades comentando, as privadas son privadas, pero aquí o que se intentaba nese momento era residencia concertada, que non é o mesmo que pública. Pública require o que decía moi ben César antes, un partido político como o noso, e que teña as cousas claras nos servicios públicos, e cando chega a xunta di esto e lo outro. Porque no momento que houve un bipartito neste país foi onde se puxeron en marcha un montón de residencias públicas, unha delas moi cerca de que en Vimianzo. E casualmente, cando cae o bipartito, botou esa residencia 5 anos que casi rompían as paredes de abandono. E despois, gracias á opresión do que foi o alcalde de Mianzo, Antelo, púxose a andar. Eso é o Partido Popular. Esa é a realidade do Partido Popular. Vale? Fala moito, pero depois fai as cousas cando se ve moi apretado. Bueno, volvemos ao daqui. E volvendo daqui, creo que vedes con claridade onde 2 residencias están aí para poderse facer. Por que non se fan? Por non se fan, obviamente, porque no momento en que eu participei aquí nas negociacións estas, o señor socio, que era o señor Ucha, non estaba por a labor, que era a outra pata do goberno, vale? E como non estaba por a labor,
A min quedou unha incógnita por saber se é que quería levar millóns el ou se era por barrenar ao señor Barbeira, que non estou volvendo por Barbeira, non vos equivoquedes. Vale, fixo moitas cousas e así está, apartado. Pero as cousas non son o sitio. Oye, en aquel momento estábase negociando do centro de residencia, de terceira edad, e as cousas hai que decirlas como son. E había unha honestidade. Pero o señor Ucha fixo que eso non fora adiante. Vale, entonces, onde está o problema? O problema é se o goberno municipal, quen sea, non está disposto. Non a hai. E os motivos poden ser varios. Que queira cazo ou que sean inútiles políticamente, porque desgraciadamente tamén pasa eso. Hai xente que se presenta a política como a diversión, ou bueno, por outros intereses. Agora, hai que ter na cabeza para que te presentas. Vas servir aos veciños, vas a atender as demandas, ou a que te presentas. E ese é a clave. E ese é un partido galego. Eso teno claro. E Anxo en persona. Onse tamén os demais. Muchísimas gracias. Lo de la residencia es que tenía que haber terreno. Terreno hai. Só estaba indo. No hay más en otra forma que hay 200 forradas con una pieza. Claro, incluso É eso. masas comuns. É masas comuns. Terreno do Concello. Incluso eso. Sí que hai. O que non hai é que está no goberno. Paco, ciudad de la Maneira. Bueno, moitísimas gracias por vir. Gracias por vir, almorzar, Loureiro, Campelo, Codesedo. Gracias tamén a Mancio por acompañarnos aquí. Bueno, fui algo largo porque a eso... Tengo unha culpa ahora. A eso non te explicar moi ben as cousas. E así as dixera todas. Verdad. Ya me quedaron Quedamos a disposición de todos vos, porque que necesitedes, podes contar comigo, con Anxo, con calquera demanda, faremos chegar. E, bueno, despois de caras municipales, pois xa iremos falando, que Mayo está aí moi cerquiña. Vale, agradeceros outra vez que estivedes aquí con nós. Moitas gracias.